Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. ¡Ay, madre de Dios! Así da gusto comenzar un programa. ¡Qué arriba estamos todos! ¡Qué maravilla! ¡Qué programa, un vaya programa nos espera! ¡Fantástico este público! ¡Como fantástico es o programa que ya tenemos preparado para hoy! ¡Vayan preparando una tila porque hoy se tocan emociones, pero ven, pero que ven fuertes! Hoy vamos a conocer o primero finalista del concurso. Como fuese la perfecta revolución, es un debate sin límite. Como fuese lo perfecto. Si ganamos o si llegamos longe, mejor, porque eso nos ayudaría a seguir trabajando muy rápido. Pero bueno, si no es posible, pues por lo menos tenemos el regalo de ternos conocido. Fiquemos hasta final o marchemos. Sí. Esto a nivel formativo es una experiencia brutal. Tampoco pasa nada si nos dejáis llegar a final. Claro, a ver. O sea, un premio, o sea, estar entre los cuatro últimos es un premio para nos. Vamos, o sea, EAS está orgulloso de lo siguiente. Que uno puedo, no quiero irme de este programa, una energía, un buen rollo que es eso. Os acompáñanos desde A Coruña a Raíñas da Música Negra, Sisters in the House. De Vila García la Rosa, pura energía sobre el escenario, o Coro Coda. Os nosos coros dende Santiago de Compostela, tradición e modernidade. Recibimos a Encaixe. Recibimos o último aspirante o trono dos coros aquí en Galicia, dende A Coruña, dende Monte Alto, el acorde secreto. ¡Qué espectáculo, qué espectáculo! ¡Fortísimo aplauso para nuestros coros! ¡Que hasta me quisieron bailar a mí! ¡Madre de Dios! Cada día sube más con vos, ¿eh? No puede ser. Bueno, se conocen los cuatro aspirantes a ese gran premio final, a veces 12.000 euros. Hoy tenemos a criba de todas las cribas, a criba definitiva. O único coro que a pase clasificarase directamente para a final. Os outros tres quedarán emprazados no seguinte programa, na seguinte gala, a disputarse esas dúas prazas que quedan. Iso sí, o que non pase a final será finalmente eliminado.
son cosas que pasan, pero bueno, eso pasará na seguinte gala, en 7 días. Hoxe temos outro aliciente máis, que é que os directores dos coros atrévense a cantar todos, e algúns deles incluso como solistas, así que bueno, veremos a ver que tal lles vai nesa nova faceta. E por suposto, os directores dos coros van ter moita presión, pero pa presión a que agarda aquí os membros dos xurados, que recibimos cun forte aplauso a Nas Lashami, a Ramón Bermejo e a Eva Perales. Nas Lashami, cantante, compositora e profesora de técnica vocal. Eva Perales, manager e productora musical. E Ramón Bermejo, director do Coro da Ra e tamén profesor de canto. Moi boas noites os tres. Boas noites. Que alegría se respira, non? Oxe, como se nota que non se vai ningún coro, Da gusto, moito mellor así. Pois sí, da gusto. Sí. Bueno, oximos premiar a un dos coros. E despremiar a un dos coros dándolle o pase directo a final. Pero que ten que ter realmente, ou que ten que demostrar oxe un finalista de O Happy Day? Equilibrio, diría eu, non? Equilibrio en todas as cousas que se demandan e que, bueno, que todo funcione, porque agora a cuestión está en que non se pode fallar. Entonces, claro, é moi difícil a decisión, entón nos cada pequena cousiña son a que usamos para que a balanza, non, ese peso se decante para un lado ou para outro, non? Porque senón é que realmente a situación é complicada, non? É complicada. Eso é bom, sí. Porque son de todos moi bons. Papel difícil que terá o xurado máis sinxelo é interactuar co Happy Day a través das redes sociais. Xa saben, o noso hashtag OHDTVG7, onde nos poden aportar, bueno, todos os comentarios como fan gala a gala. Cousa que a mí me encanta, que vou acabar o programa, o primeiro que fago é ver os seus comentarios, como tamén me encanta gozar dos coros, tanto aquí no escenario, sobre as tábuas, como tamén detrás das cámaras, porque ármanse cada festa que non se poden nin imaginar. A ver, chicos, onde imos? A O Happy Day! ¡Ya va a Pero non teño son. Que ben se pasa neste O Happy Day, especialmente cando se consigue ser a mellor actuación da noite. A semana pasada, a festa levaron a para Monte Alto os del Acorde Secreto. É seguro que un dos que levou a voz cantante nesta noite de Troula había de ser un dos seus vocalistas, Ángel. Non sei se acordan, o que fixo de Freddie Mercury na primeira gala, co Don't Stop Me Now. Sí, bueno, pois resulta que o rapaz é farmacéutico. Hola, chamome Ángel, son dos integrantes do Acorde Secreto. Como xa sabedes, bueno, cantei un par de veces como solista. Cando non estou participando no programa, pois dedícome a traballar aquí na Farmacia Castro. Hola, unha das primeiras cousas que empecé a cantar, pero tamén porque era o que escoitaba moito na casa, era Camela. Pero bueno, a raíz de empezar a escoitar outros cantantes como Luis Miguel, Celine Dion, xa empecé a decantarme máis hacia o que verdaderamente me gustaba a min. Cantar é a miña vida e o que máis me gusta, pero traballar é moi importante e todos necesitamos facelo para vivir. Hola, chicos, ¿qué tal?
Creemos que a mellor canción da noite é para El acorde secreto. Alguna vez teñas que tocar tamén. Iba sendo hora. Iba sendo hora. Ti na túa cabeza tes un plan de, bueno, estánme valorando todo, estánme valorando, Dios, como volamos. Personalmente penso que Eva parte unha persoa con moitísimo que te diga, a verdade. Estábame acordando dun Tom y Jerry. Sabedes, Tom y Jerry? Sí, sí, sí. Pois a voz que pon ele, a cariña que pon, é igual. Vou lle dicir unha cousa a Eva. Era don gato. Posibilidades non as queremos esgotar tampouco, porque senón xa deixaríamos o programa. Pero bueno, vamos chegar a final, seguro. Vamos chegar, seguro, ¿no? Que sí. Vale, complicado. Para mí unha experiencia que non olvidarei en toda a miña vida. Falando de farmacias, el acorde secreto traenos unha pílula de pop luminos, unha canción de Imagine Dragons, Shots, disparos, en galego, que veremos se con ela dan no branco. El acorde secreto. I'm sorry for everything, for everything I've done. Dun, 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 dun. Están os incondicionais. Sí, señor. Moi ben, moi ben. Bueno, es que farmacéutico. Quen sí, contaba? Parece que sí. Deixe-me, amigo, que tedes unha manía de levar todos o micro, chico. Que de levar todos, bueno.
Y esas frases moi bonitas no vídeo que me quedei con elas. Unha era que nunca esquecerías a sensación de subirte a un escenario e que vivías para a música. Sí, é verdad. Nunca esquecerei a primeira vez que foi que me subí a un escenario, que precisamente foi neste escenario. Aí foi aquí? Sí. Descubrimos aquí a Ángel, non sei, sé, que vos parece? Sí, señor, outro detalle. Hai xente que pode pensar que algo casi o contrario do que acabas de dicir agora, pero que empezaches gustándoche moito Camela, dixache. Sí. Que lle queremos moito a Camela, cuidado, non ten nada que ver con unha cosa que outra. Pero bueno, non era que me gustase moito a min, era que era o que escoitaba a miña nai na casa, entonces estábame aí máis ben imposto. A culpa pas nai sempre, non? Sí. Ademais, no vídeo tamén digo que despois empezou a gustar o que de verdade me empezaba a gustar, pero xa vexo que resumitiu totalmente, pero... A mí, eu aí, se o queres contar ahora, eu non sei nada do que pasou no vídeo. Eu vine aquí como a ti, Pouco máis vin. Sí, sí, xa sei. Pouco máis vin. Pero de Camela, xa que non queres contar outro, así un estribillo de esos que cantaba así de cativo. Que te acompaño o resto do coro, se quere, home. Vale. Que aparte Ramón é moito de Camela, encanta, e seguro que isto vai no hablar positivamente. Seguro que lle encanta. Bótalle unha de Camela, ven. Bueno, se te atreves, claro, claro. Sí, sí. Sueño contigo, que me has dado. Sin tu cariño no me habría enamorado. Sueño contigo, que me has dado. Y es que te quiero y tú me estás olvidando. Ese aplauso, por favor. Gracias, Ángel. Moitísimas grazas. Sí, señor, Os seus pés tenos, Bueno, oye, o rapaz pégalle a todo, Queen, pégalle o swing, pégalle a Camela. Xurado, que os parece todo en xeral, Di Ramón que nos quere camelar, pero este xurado muy fino. Ten unha misión moi difícil esta noite. Tanta responsabilidade, nomear a alguén como decidir que vai chegar a final de O Happy Day. O éxito, neste caso, na vida dun artista, depende de moitos factores. Esta noite vamos ter en conta moitos factores, como dixeron os meus compañeiros. Pero mirade, a enerxía é un dos factores a ter en conta. O traballo en equipo, para que o coro sone e para que soe tamén o solista. Neste caso, dúas solistas. É moi importante ensaiar, algo que sabemos que tedes pouco tempo para facer, pero os artistas grandísimos, aqueles que vamos ver e quedamos alucinados con eles, ensaian moitísimas horas, así que non vos faga vergonza decir que tedes que ensaiar moito, non? É o vosso traballo. Hoxe fixestes un moi bon número de entrada neste programa, moi complicado tamén, moi, creo eu, dedicado a un grupo que recordamos con moito cariño, que é Vía 7, ese momento friki que vivimos con eles e que hoxe volveu esa magia de algo diferente que fíxose maravilloso. Enhoraboa. Sí, señor. Muy bien, muy bien. Eu penso que un forte que tedes é que sodes quen de adaptarvos a distintos estilos. E nesta canción pasou así, non? O mellor tamén eu, se tivera que decidir, non é a escolla que máis me gustaría, pero a verdade é que me emocionou e me chegou a canción. Pasaxedes por distintas paisaxes, estivo moi ben o contraste entre a técnica un pouco máis clásica, un pouco clásica, e unha técnica moderna. A primeira parte estabades un pouquiño máis encollidos polo tema da coreografía e todo ese punto, pero foi bon o tránsito despois cara á expansión, e iso chegou moito. Então, moi ben, sí, a verdade que foi unha boa entrada. Non, foi unha coreografía moi medida, moi bonita. Enhoraboa, moi ben. Anotado queda, despedimos pois un forte aplauso a El Acorde Secreto. Grazas. Currámolo moitísimo, está todo feito a man, podedes enfocar aí os gorros, os dos chicos, por favor, porque foi un traballo increíble de Fernando, que está por aquí tamén, que está no público. Se non gañamos o concurso, o Acorde Secreto vai chegar lonxe, eso seguro. Happy Day. Cada día máis emoción, no Happy Day, pero tamén durante os ensaios dos coros. Esta semana, por exemplo, en Villa García, a súa directora de Coda, Olaya, fixos chorar, pero non pensen nada malo, choraron, pero de pura emoción. O disco de Olaya, Sentimentos da Alma Galega, é o que se seleccionou para facer no concurso Happy Day. Non sinto nei liña marchar para fora.
son poemas galegos musicados. A mí me parece boísimo. A mí también. Os camiños do mar. É unha músico increíble, compositora, directora, profesora, amiga. Tenho que marcharme, miña nai querida. Te da que pensar y te lleva ahí, llega al corazoncito. Miña vida, terás unha casa e terás un fogar. Xa veres que chorou a xente, co cal, e que iso non sei, é como o canta, é como que o canta dende dentro e cando alguén canta así, nótalo e tamén fai te sentir iso, vaya. Esta canción os vai chegar. Os vai chegar a moitos, a verdad, que sí. Imos agora cun tema algo máis alegre, non quero que se poña aquí sentimentais aquí a parroquia de Coda. Imos ir cun tema composto precisamente pola súa directora, por Olalla, un tema propio. Titúlase Gaiteiro. Escoitamos a Coda. Público, como debe de ser. Como debe de ser. Ahí arriba. A tope. Qué maravilla tener sin público como este. Así,
As veces que queiran. Non cobran un peso, cuidado, veñen así da casa. Non cobran. Non o digas moi alto, eh. Non, eu non o digo alto, pero que moi ben. Que che va a comentar? Mira que tiñas fama de dura, eh. Foi o San Benito que che colgaron, pero oye. Vimos aquí moi tierno no escenario e tamén pola semana que choraron, todo. Sí, son moi débiles, son sentimentales, que pero que pasou aí? Poñeme así un ápice así un pouco tenro e xa a mí má. Todos a chorar, somos bipolares. Estamos, de repente, todos... Non sei que lle cantarías, pero esa xente derreteuse todo, Non sei. Onde está a choromiqueira? Ali hai unha choromiqueira aquí. Ai, Dios mío, que nervios agora. É lo que vos pasou así, era tan así, tan sentimental e a cousa, que llevos nun momento así fermoso. Sempre cantamos nós, ela nunca canta. Sabes, a grabo para darnos... Tens que facelo así, pero realmente nunca canta ela. É unha maravillosa cantante, entón, pois... Está ben, pois hoxe vimos a cantar a Olalla, a súa directora, cantando un tema propio, un tema composto por ela mesma, que non sei se lle gustou ou non ao xurado. Que opinades? Hombre, gustounos, claro que nos gustou. Gústanos ademais que se traian temas propios e gústanos tamén ver este repertorio nun entorno coral, que non é fácil, non? Así que, noraboa, estivo moi ben. Sí, sí. Brevemente, Eva. Olalla xa demostrou ao largo deste programa que sabe facer de todo, é unha cousa, ten o todo o seu equipo, todo o coro, son fans dela. A verdad que gustame moito que seas muller, non por nada, pero gustame moito que seas muller. A Nasla tamén. A Ramón tamén. O xeito, pero tamén. Pero o que sí que se quería decir, que notase no espírito deste grupo esa enerxía túa, esa maneira de entender a vida 200%. Creo que eso demostrádelo gala por gala. Hai moitas maneiras de pasar pola vida, todas son moi dignas. Eu tamén son un pouco caótica, gústame chorar e reír, aínda que aquí sempre poño cara de chunga, pero os meus compañeiros saben que todos temos un pouquiño de Olalla en nós, así que enhoraboa. Perfecto. Como decía o jefe meu, Olalla, o que vale, vale para todo, e o que non vale, non vale para nada. Así que moitísimas grazas, les pedimos un forte aplauso os amigos de Coda. Graciñas. Ela é a jefa, unha diosa cantando, vamos. Home, nada, que estes queren facerme chorar. Como os fixen eu chorar, queren facerme chorar a min, pero non. No, no, que despois hai que cantar. A min gustame. Edo Gaiteiro, que nos acaba de cantar Coda, imos coñecela, pandereteira de Encaix. Que ben fiamos todo neste programa, chico, todo fiadinho. Hola, son Rocío, son de Santiago e só formo parte do coro Encaixe. Defeito é habitual non dicer nada, non unha conversación e un debate sen límite. Levo vinculada á música desde sempre. De feito, bueno, gaño má vida como mestra de música, dou clases nun colegio, pero en este momento o coro Encaixe leva todo o pouco tempo que poida ter libre. Cando era pequena, estuve nun grupo tradicional e sempre me gustou, pois igual que me gusta ACDC ou Rocío Jurado, tamén me gusta a música folk. Pois empecé a tocar a pandeireta sendo pequena, creo que tería como 8 anos ou así. E sigo a día de hoxe, tengo a oportunidade de coller un grupiño de xente maior de 65 anos e estou dando clases de pandeireta. É algo que me enriquece moito, porque aprendes un montón de cousas con elas, son moi divertidos e estou encantada. Un día destos igual vamos á televisión ou algo. Aquí teño a Rocío, pandereteira, roqueira, dicía a CDC,
Tamén che gusta Rocío Jurado, sendo de encaixe o folk tamén o valoras moito, eres moi ecléctica ti, non hai? Todo, completamente, creo que é riqueza, aprender un poquinho de todo. Claro que sí, aparte xe vides aí cun brillo despampanante e todos. Estamos estupendos. Estades todos, sí, con moitísimo brillo. Falamos logo, vale, dos brillos e demais cousiñas. Vale, ocupa, perfecto. Quedas aquí diante. Quedo aquí. A directora vocal de encaixe coxe dá un paso adiante. Volo a fazer de solista e ven cun tema dos anos 90, un tema de Rosala. Creo que se decía así, máis ou menos, pero seguro que o tema van a conocer e vai a soar moi, pero que moito. Everybody's Free. Escoitamos a Encaixe. Brother and sisters together, we'll make it through. Oh yeah, yeah. Someday your spirit will leave you and take you there. I know you were hurting, but I've been waiting to be there for you. And I'll be there just helping to are wherever. Oseareiro Rocío, sí señor. Notas que estamos más preto a final, xa, claro que sí. Pero cada día, as rapazas máis brillantes, polo que veixo. Fala lle, ven, o público, como ti que ires, fala llora, se queres. Gracias, mándale. Guapos. No, que se agradece un montón cando veñen. O apoio, normal. Sí, sí. Nótase. Cantou tamén o director, Manuel. A directora vocal de un paseño máis adiante. Aí, ya che estive facer de solista, sí. Rapazes todas moi, pero que moi luminoso. Ah, por certo, que o dos directores, oi, conta pero daquela maneira, mas ven, é un chiste xurado, vale. Que é un aliciente, pero o que vai valer vai ser a actuación en plan coral, valorando. Bueno, antes de nada, sí. Estuvimos moi brillantes, pero queremos dar as gracias
a Carlos y a su muller María, que hicieron estas cosas para nos. Maravilla. Así estamos de guapos. Maravilla, pues también agradecemos, porque efectivamente María foi unha invitada, que creo que é a primeira vez que sube a este escenario do, Happy Day, e gustaríame saber un poquito. No, ela non é María, é Ana. Ai, é Ana. É Ana. Ana, perdón, perfecto. Vale, sí, é a primeira vez que sube a este escenario, se tivemos unha invitada. Moi ben, explícame un poquinho, por que explica yo a xente. Ahí, algo estamos vendo, se están collendo as cámaras, pero algo estamos vendo, explícanoslo ti. Bueno, en principio decidimos facer isto porque, aparte de que Ana se presta constantemente a facer este tipo de cousas e lle encanta, está encantada de estar aquí, por reivindicar un pouquinho, ¿no? A música non ten barreiras e creemos que así que se pode chegar a moita máis xente. E como ela está encantada de botarnos unha man, pois aquí estamos. Pues, aparte coincidiu, creo, con unha efeméride importante, non, estes días. Sí, estes días foi o Día Nacional da Lingua de Signos. E, bueno, tamén é unha maneira de reivindicar, non? O mellor eles non poden chegar ata aquí onde estamos nós, así que, pois eso, ya ves, este ano, gracias a Ana, por exemplo, nas festas do barrio de San Pedro, o cartel fixose con Lingua de Signos e porque ela está implicada sempre en todo este tipo de cousas, así que, nada. Parece moi, pero que moi interesante a vosa proposta. Moitísimas grazas. Creo que ese día sí, non? Moitísimas gracias, Ana, por vir, e felicitamos eu personalmente a Encaixe, porque a música é un linguaxe universal, e se podemos facer cada vez máis inclusiva, pois moito mellor, que chegue cada vez pois a máis e máis xente. Así que parabéns de verdade, e agora os parabéns ao análise musical e parte do xurado. Que opinades? Facémolo con signos. Eu non sei, teño que enseñar. Pero estoy universal, esto sí que universal. Muy bien, muy divertido, parece sí. Un detallazo. Eso. Ana siempre fai, ya teño coincidido en algún festival con ella y es fantástico. Bueno, todo, que todo mundo debería falar a lingua. Sí, porque la cantó también. Exactamente. ¿No? De alguna forma. De algún xeito. Eu teño hoxe moi ben e a canción é unha canción que nos fai bailar, pero encantoume o vestiario, de verdade. Encántame. Eu non sei de que está feito eso, son CDs rotos, son. Encántame. Dos mellores que vin, gustame moito. Parabéns. Sí. Moi ben. Perfecto. Pois deixamos que descansen os amigos de Encaixe, damosle un forte aplauso. Creo que estamos encantados después del resultado. No sabemos cómo quedará en la televisión, pero desde luego a nivel energía, yo estoy súper emocionada. No, quedaría bonito decir, no, hoy coño cinco a mi mozo con esta canción a la discoteca. No, mentira, mentira. Cuando éramos jóvenes en los 90, sí. A tope. Encaixe a tope. Everybody's free, everybody's free, everybody's free, everybody's free. Happy day. E viaxamos aos anos 50 da man de Sisters in the House, que nos traen Fever, un tema composto originalmente por Little Willie John, que outros artistas versionaron posteriormente, por exemplo, Peggy Lee, Elvis Presley ou a mesma Madonna ou Beyoncé. Hoxe, nas voces de Sisters in the House. Fever started long ago.
Pensando eu, está moi ben, fai algo de calor. A semana pasada con ventiladores viñestes, esta semana con habanos. Algún mensaxe subliminal que nos estamos perdendo, así? Bueno, está bastante claro, ¿no? Fai calor neste plato e temos que resolverlo de algún modo. Disimulámoslo ben, ¿no? Está moi ben. Un xornalista un pouco máis amarillista diría en plan así estes bañen quentes, pero nada que ver. É cousa do, no, do calor que hai no escenario. Somos moito máis elegantes que eso. No, es por eso, aquí nunca diríamos eso. Perfecto. Fíjate unha pequena xira aí por outros ritmos, digamos, forzar a zona de conforto, homenaxe a Slashami, e a conforto tamén, do reggae, do pop, e agora volvedes un poquinho a vosa esencia, non? Así o... Sí, sempre está ben viaxar e logo voltar a casa, non? Sentímonos cómodas de moitas maneiras, pero... Perfecto. Desta mellor. Moi ben, pois anoche o teu habano e, membros do xurado, que opinades deste regreso a casa, digámoslo así, das Sisters in the House? Viaxar, voltar a casa e coa maleta e coa mala chea, non? Con todo o que se aprendeu, que xa é o bon. É unha versión difícil, non? Porque é un tema que está feito por moita xente e claro, pois facer algo novo de algo que está tan manido, entre aspas, non? Pois é difícil. Pero o arranxo foi bonito, a verdade, arriscado, increscendo na tonalidade, tamén nos arranxos vocais a medida que ia crescendo, non? E eso está moi ben. Eu teño que decir que estades moitísimo máis sensuais hoxe que facendo Crazy in Love de Beyoncé. Sí, porque de verdade, ás veces as poucas cousas que son efectivas funcionan moito mellor que toda esa aparatosidade, non? E creo que eso foi o mellor, non? Quizáis de esta actuación de hoxe. Bueno, e aparte que a mí unha cousa que me encanta das Sister o son que tedes cando cantades unísono, porque sonades como unha sona, como a soa, de verdad. Eso non é fácil, non? E despois o arranxo, a progresión do arranxo encantoume, é un tema cunha melodía que se repite, un patrón que se repite, e entonces bueno, hai que ir aportando ideas novas que foron moi ben construídas por Carmen. De verdade, enhoraboa, estivo moi ben. Quería retomar o tema de si as Sisters in the House viñeron quentes ou non. Como muller que tamén me quento esta noite, tamén recoñezo que me quentei totalmente con vos. Ay, liámola. O sea... Un abanico para Perales, toma. Que a Perales se quenta é peligrosa. O acabar o programa, devolvemos. Non sei con quen se quenta, Roy, pero eu quenteime con vos, con esa elegancia que demostraste esta noite, con esa maneira de cantar e destacar a feminidade de cada unha de vos, o voso xeito e da vosa maneira. E efectivamente, hoxe non hubo sexos que se quentaron aquí, hoxe quentámonos todos con vos. Quentámonos todos, venga. Pois imos refrescar un pouquinho, vale, deixamos que as Sisters descansen un xisco. Gracias, chicas, moi amables. Aplauso para las Sisters.
happy day. Muy bien, te parece que quedó xurado. Nada, estamos encantadas. Por lo visto conseguimos que funcionase o arranxo así tan suxerente que pretendíamos. E segundo nos dixo xurado, muy ben. Subimos a temperatura. O bestiario, pues tratamos tamén de que fora acorde o tema, a época, o estilo. Sexy, pero fino. Fino, elegante e a parna da ostentosa. Ainda que hoxe ostentosas, ostentosas, vamos un pouquiño. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Acabamos aquí. Fever! Pa, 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 pa. Chegamos ao Ecuador, rematamos a primeira rolda de actuacións. Se xa teñen o seu favorito, pues podeno comentar a través das redes sociais o HDTVG7 e o noso hashtag. Nos, entre tanto, seguimos lle presentando máis artistas e máis curiosidades. Por certo, sabían que as Sisters in the House se ulles competencia? Pois sí, hai un coro de 13 mulleres no sur da provincia de Lugo que viven por e para a música, porque en Chantada tamén se canta. E meu, como gusta a Quinchata de Arrondalla, ben? Pois gusta a música dos cantautores Serrás, Sabina, Aute. Me gusta moito Carlos Núñez, Susana Seivana. Pois sobre todo o Indi, Justo Morla ou cosas así. Triángulo de Amor Bizarro, Alejandro San, Melendi. Un poquito de todo. Gusta moito a música que poñedes no programa. A música de Corais é moi, moi bonita, moi agradable e moi nosa. Un saúdo pa un happy day. Happy day. Eu como son a máis pequena, máis chea. Pero vos non contades cos demais. Queres un pouco? Non, non quero, que despois como non se canta. Como non temos tata, tú pola xerra. Chámame Carmen Arias, son componente do coro Voces Blancas, que somos 13 mulleres, un coro que fixámonos cando nos jubilamos, non tiñamos que facer, o ganchillo xa nos aburriu. Entón dixemos, vamos facer un coro para cantar. As festas, ese é o noso. Buenos días, caramba, como estás? Non esperades por mí, né? Xa vedes, este son as que faltaban do coro Voces Blancas. E tolle, por que non quedemos un coro aquí mi, pa, empezámonos a apuntar, e aí empezamos a cantar. Teño unha galiña choca que a trouxen do Perú. Se queres que poña ovos, metelle os dedos no cu. Facemos todo tipo de cancións. Vamos a cantar misas de boda, cancións máis paveras, algo picantes. Si temos unha carpeta así de repertorios e moitas feitas por nos mesmos. O que podemos para divertirnos, pasalo ben. Temos éxito. Con isto vivimos e disfrutamos e pasámoslo grande. Tomamos un cafeciño entre todas, contamos un chiste e desconectamos. E desconectamos, exactamente. Sabedes aquel que era un neno que lle dice ao pai: papá, que é o amor? E dixo o pai: ai, o amor, filhinho, o amor é a luz da vida. Sin o amor non hai nada. E dixo o matrimonio: o matrimonio é o recibo da luz. Matrimonio, é verdade que sí. O que nos gusta a nos é presumir. E como vamos presumir en Chantada cando miren un happy day e vexan as de Chantada ali no happy day? Vinde que nos quedamos encantadas. O que vos parece, nenas? Sí. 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 Pois aquí estou con esta xentinha de Chantada que quixeron ver tamén como se fai o Happy Day en directo. Carmen, moi buenas. Home, que tal? Ti és un pouco a jefa que do coro, non? Que guapo eres, la verdad. Ti tamén és moi guapa de cerca, Bueno. Tamén eres ti moi feita. Ti és terrible. Eu dixen antes de entrar que me tiñan que planchar, pero non me fixeron caso. Bueno, estás preciosa como estás, home. Bueno. Está gustando o programa, gusta moito, moito. Velo desde aquí ou desde a casa? Como, no, como chulo máis? Mellor desde aquí, gusta máis. Sí, hai moita xente nova, moitos rapaces guapos. E nós temos unha falta de comida boa. Esta Carmen se sente desantada, é terrible. Oye, que temos un coro no escenario. Temos aí os amigos del Acorde Secreto. Van a encantar un clásico, un grandísimo tema de Leonard Cohen, do artista canadiano. Aleluya, un dos seus temas máis coñecidos. A ver se non lles entra a risa floxa e gozamos dunha boa actuación del Acorde Secreto. And there was a secret chord that
David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like these: the fourth, the fifth, the minor fall, the major leap, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now maybe there's a God above, and all I've ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a call and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. El acorde secreto. Aleluya, tema de Leonard Cohen. ¿Qué tal, Dani? ¿Cómo estás? Aí tes os incondicionais sempre presentes. Dixemos cose, perdón, que non falten. Dixemos que estaban cos directores e xa ter un protagonismo especial. Este é o tema de propina, digámoslo así, no que os directores dades un paso adiante e como solistas tamén obrigáronme, cides. Obrigáronme. Eu non quería. Bueno, pero cómodo. Sí, moi ben, moi ben. Bueno, sí. Mola. Ou veste mellor aí no a dos metiños de distancia así dirixindo. Teño máis costume ali que aquí. Sí. Como vistes vos? Ben, podo repetir aquí. Deixádelo. Sí. Bueno, a ver se o xurado che deixa repetir aquí ou prefire manterte lonxe. Dos micrófonos, que opinades, xurado? Moi ben, mira, penso que todos os coros teñen evolucionado neste programa, pero no voso caso é super patente que a evolución que deche desde que chegachedes aquí e agora, non? Estades de acordo? Notase sí, moitísimo sí, a evolución. Totalmente, sí, sí. No, unha cousa que quería decir é que claro, cantar e dirixir é unha cousa que os directores sabemos que non se pode facer normalmente, sobre todo a capela. E ainda así, pois o tema sonou moi ben. Dani foise vindo arriba a medida que iba avanzando o tema e sonou moi ben. O sea que felicidades. Pois teñen merecido ese aplauso tanto Dani como o resto del acorde secreto. Grazas, chicos, a descansar. É unha canción moi especial porque é a canción que nos dá nome. O primeiro verso desta canción di I've heard there was a secret chord. A secret chord é o acorde secreto e nos somos o acorde secreto, así que... Esta canción, off the record, non é a primeira vez que a cantan porque esta xente cantou na miña boda moi ben, entón é unha canción moi emocionante. Pero non eu só. Non eu só. Non eu só. Pero bueno, cantamos... eu considero que esta canción é moi especial, é moi nosa, que a faga alguén como Daniel, que é a hostia. Nos parece enorme, nos parece un luxo e un privilexio. Dani, Dani, Dani.
Happy Day. Os de coda queren sair deste O Happy Day como heróis. De feito, veñen cun tema da película de Disney Hércules, De cero a héroe. E hoxe ímolos escoitar nas voces de coda. Como tedes esa xente arribísima. Sí, señor. Sí, señor. Bueno, a ver quen me conta quen foi aquí o albañil que arramplou con media Acrópolis. Quen foi o autor da criatura este? Quen foi o albañil? Quen foi? Pois foi Toño, pode ser. Toño, por mandámoslle un saúdo a Toño. E Chus. Toño e Chus. Ay, espera, que senón con micro non te escoita, Chus. Canta, claro. Sí, é que eu teño un pai que é contratista, que é Joaquín, que xo conoces. Entonces, ten razón. El domo as clases, pero así non se me do... Son as primeiras que fixen, se ves as últimas podes flipar, Está moi ben, está sí, moi ben. As sí, as primeiras, sí. Bueno. Sodes como os británicos, arramplastes aí con sí, sí, con medio da terra, señor. E algún dos, quen é o Hércules? Hai un Hércules ou hai varios? Quen? Eu penso que hoxe son todos Hércules, sí, son plan... todos Hércules. Sí, sí, sí. Oye, cada vez os rapaces vide para diante dos ou tres aí, os das falditas. Cada vez. No, eu creo. É cousa vosa porque cada vez enseñan máis. Cando iban do Rei León iban aí todos co peito fora. Cando viñan de Monxa de Sisterac tamén todo perna. O de Madonna tamén enseñaban todo. É que nos gustanos moitos as pernas destes rapaces. Mira que pernas, mira para aí. No, si paga moito a pena. É que de feito eu preguntaba porque tal como viña o Xeva, tal como dixo antes que viñaba, non sei se os chou aí influir na túa valoración. Perales. Que opinas aquí destas? Eu non empecé o tema da quentación. Empecé no eu? Sí. Bueno. Eu tampouco, no. Ti dixete que as xistes viñan quentes. No. Eu dixen que un xornalista amarillista, ajá, podría facer ese tipo de comentarios. Eu jamás faría ese tipo de comentarios. No. Ben, eu che vou dicir que as pernas vinas millores. Bueno, hai un depilado. Que che gusta máis, Eva? Depilado ou sin depilar? Como che gusta máis? Natural. Pois aquí ten naturalidade para aburrir, millores, vinas millores. Que hai pelo para aburrir.
Pero a verdad que eu, mirad, eu fai pouco que son nai, ¿no? Unha das cousas que máis me costa é volver a xogar, volver a ser neno e transmitir a un neno no seu lenguaxe. Entonces póñome no voso xeito de transmitir nunha canción que é infantil. O sea, se alguén está pensando que non lle chegou o feeling, é que o feeling é que esta é unha película, isto é unha película infantil. Entonces non hai o aleluya, non tiembla, okay? E pareceme espectacular que podades facer esa regresión como coro e ser capaces de ter tanta vitalidade no escenario, de ser, si nos nos convertiramos en nenos pequeniños ahora, estaríamos loucos, como somos xente maior, estamos todos tiesos. Pero esa capacidade é grandísima, é importantísimo, porque senón que farán os nosos nenos si non poden ver grupos como a vos? Ajá. Brevemente, Ramón. Unha vez máis, pues nada, resaltar que, vamos, vitalidade a coda, vamos, sobrelle. Nada, e que teño unha posta en escena brutal, un son espectacular, e este tipo de números, ustedes absolutamente dominados. O sea, y estas tres, sí, as tres solistas fixeron un grande traballo, sempre salta. Pois seguimos así, un forte aplauso. O coro Coda, graciñas, moi amables. Infantil, pero é un temazo, mires por onde lo mires, xa pa nenos, pa maiores, da igual, é un temazo, ou non, é un temazo. E aparte, sí, viva gospel. Gospel. Entón, bueno, que sei, está moi bonito. Hércules. Del perro al héroe, él es el héroe, él es el héroe. En Caixa fainos volver os anos 90. Recórdanse daquele grupo escandinavo Aqua, os de Barbie Girl, que sería deles, por certo. Bueno, en calquera caso, os de Encaixe traenos o seu tema máis coñecido, o seu gran éxito, Barbie Girl. A ver que tal lle sae nas voces de Encaixe. You're a blonde, beautiful girl in a fantasy world. You dress up, make it tight. You're my darling. You
sí. Y eso que estamos más preto. No, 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 no marchedes, no marchedes. No, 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 no. Adiós, ten que dar. Tocouche, non te podo deixar ir. Sácamos a todos, Manolo, que? Atreves, fai aí unha chamada túa para que... Vede pa aquí, home, xa está. Pasade pa clase ahora mismo. Non vades a recuperación, venga. Tranquilos, tranquilos. Sina... Estabas máis cerca de marchar de vacacións que da volta ao cole, pero gustaríame, chicos, que ensinarades así en alto as vosas carpetas, por favor. Así, un pouquinho en alto, que se vexan todas. Que se vexan todas. Vou parar nalgúnas, non vou parar en todas. Hai rostros de outros membros do coro e hai rostros, perdona a falla, tamén de membros do xurado. Perdona, Inés. Ai, que pelota, Inés. Señor Bermejo. E onde está Perales? Por aquí. E os rapaces con pasarela. Isto é pelote ou que? Vos que creedes? Ou é vacile? Ou é vacile? Que pensades vos? Cariño, amor. A ver, que opinades? Aparte da performance que, bueno, dá que falar bastante. A de Pietro tamén, por certo, acordándose de outros compañeiros e compañeiras. Está moi ben. Moi bonito, moi bonito. Que opinades deste segundo tema deste Barbie Girl de Encaixe? Mirade, antes cantastes unha canción que decía Everybody's Free. Efectivamente, este é un programa moi bonito por eso, porque permite que vos fagades o vosso propio arranxo, a vosa propia versión. Eu nunca na vida pensei escoitar este tema que me horrorizaba da vida cada vez que tiñamos que estar no coche e sonaba o maldito tema. Que cando vin aquí Barbie Girl dixen: por favor, Encaixe, facede algo original. E fixéchelo. Moi ben. Sí, aparte de molestar falar os meus compañeros, pero é verdad que hai que coller vos o punto. Tedes un puntiño moi graciosiño. Tedes un puntiño moi xeitoso. O que pasa é que, pois como os nenos cativiños, non? Non todos xogan o mismo. Non todos son explosivos. Hai algúns que xogan de outra forma. No, eu teño que dicir que pensei un pouco de o de Eva cando vin a elección do tema. E pareceume resolto con moitísima elegancia o arranxo. A posta en escena foi moi espectacular tamén, moi simpática, moi simpática. O sea, quero dicir que estaba aí o tema, non, pero que se lle deu un aire novo e que felicidades por elo. Sí, entonces, aprobámoslos ou van a recuperación? Eso a... A señora Nasla. Aprobámoslos, entonces. Bueno, pues hombre, dimos... quero que vayan a recuperación, Nasla, porque si por lo menos volven a facernos outro tema, ¿no? Qué mala idea ten Nasla, ¿eh? Qué mala idea. Bueno, o aplausos, sí, teñen moito máis que merecido. Graciñas, Encaixe, moi amables. Grazas. Grazas. Temos que ir a pasantías con Manuel. Todas as semanas temos que ir a pasantías para aprender os temas. Tiña unha letra bastante retorcida e enseña co dicionario xerais. Progresamos pues... adecuadamente. Vou ter que subir medio puntiño porque hai moi boa atitude. É que nos deu moita pena que se marchara o coro de Vía 7. Bueno, é que se levaran a Carolina tamén porque nos deixou enamorados a todo o programa do Happy Day. Come on Barbie, let's go Barbie. Come on Barbie, let's go Barbie. Happy Day. Imos coa Sisters que, o igual que antes Coda, nos traen un tema composto pola súa directora, un tema de Carmen Rey, titulado Burbulla de Mel, e que, por certo, vai ser a primeira vez que se interprete de xeito coral. Imos ver que tal lle foron os ensaios esta semana. Ahora mesmo calquera podría estar na final. Isto é como dos partidos, non? Que che di, visualiza. E tamén somos moi conscientes do nivel que hai. A min ponme contenta precisamente que haxe ese nivel, porque se nós estamos ao lado de coros tan boas, é que non somos boas. Se quedamos as portas, pois sí, a ver, non che vamos dicir que, home, ten que fastidiar, que ves chico con gusanitos e di. Creo que lle encantamos a Eva Perales.
Bueno, si se lo diga ela. Moramos un montón. É verdade, eu estou segura. Agora vai-te dar zaz em toda a boca. Pois verás como nós. Não, eu, eu creio que te gostamos. Mas tu estás muito negativa hoje. Não, eu sou prudente. Carmen, como directora da Sisters in the House, é sin duda a persona que imprime todo o carácter e a identidade ao coro. Amor puro, vamos, buen rollo. Non sei, ten unha vibra. Carmen é paixón, transmite moito. Decidín ser músico xa con 9 anos. Foi o que estudiei e sigo estudiando, a verdade. É unha cousa que non se pode parar. Eu marchei. Rubio de Mel e Carmen na súa esencia. Un tema que fala, pois, eso de onde estás, inspiración, que foi, a onde te fuches, un pouco de eso. Onde fuches, calor no meu nome interior. Hey, hey. Galicia, se non conoces a Carmen, estás tardando, porque sí. Carmen rei canta a Dios, e des a flipar cando escoitedes. Já sei que não pode seguir. Já sei que o teu tempo acabou. Já sei que estes anos talvez foram o melhor da minha vida anterior. Minhas ansias e o teu fervor, meus anelos, teus desejos, eu já sei. Eu já sei. Matei dessa luz interior. Mas ti não mostraste essa cor. Eu voltei, mas a luz esgotou-se, sumia na dor. De ver os dias morrer, de ver os dias morrer, de não fazer caso do seu ser, do seu ser. De já espalhar minha alma, eu matei. Sisters in the House.
pisando duramente. Conta con este escenario. Carmen, adiante, que usted é o teu momento, é a túa canción. Que tal, cantando así un tema propio aquí diante de todos? Nerviosísima, ¿eh? Estás nerviosa. Parece mentira que le vea, no sé. Estoy súper nerviosa. Impón máis cantar un tema propio que un... Eu elexín un tema propio porque as comparacións son odiosas, un pouco por eso. E porque me sinto máis segura, sí que me sinto máis segura. E logo ter un recordo con elas todas cantando un tema meu, eso é impagable, así que aproveitei a ocasión por todos lados. Un tema que vai da inspiración, non? De como sí. Chamar, digamos, así, as musas. En principio parece un tema que fala do amor, non? Pero non, fala do amor, a música, a inspiración. Era unha época de meses que non me saía ningún tema, estaba compoñendo, intentando todos os días, non saía nada. De repente saiu esta canción, que foi como un pouco así máxico. Detrás dela xa viñeron máis, pero foi a que rompeu un pouco a cosa. Claro, de que vas falar? Do que estás sentindo, do que eu cando compoño falo do que sinto en ese momento. E o que sentía era que, Dios mío, onde fuches a inspiración? Ven por mí, ven para mí. Claro, sí. Moi ben, do amor a unha afección á música, afección que compartimos neste programa, e non sei se vos tamén compartides ese sentimento amoroso por este tema, por este Burbulla de Mel. É unha fase que nos pasa moito, iso da inspiración, e a verdade que é frustrante, non? Sintes raiva porque non sabes por onde sair. E é un tema fantástico que nos ven moi ben para entrar, non? Na parte introspectiva e decidir quen vai ser, bueno, os nomeados e o finalista desta noite. Carme, tens unha voz maravillosa, mestra de mestra, e unha sorte que hoxe nos regalaras ese anaquiño de ti aquí. Graciñas. Forte aplauso para Carmen e para todas elas, Sisters in the House. Graciñas, moi amables. Para mí merece a pena participar neste programa só por ter a oportunidade de facerlle os coros neste temazo. E non podemos nin falar. Mira que non me gusta chorar nin cosas, non son blandiña, pero é que non sei, estou moi emocionada. Non sei, moitas gracias, chicas. É un regalo espectacular. Remataron as actuacións, tempo para que o xurado tome unha decisión moi importante, que escolla o primeiro finalista de O Happy Day. Tedelo claro? No. Nada claro. Daquela maneira. Os dadei unhas voltiñas, como sempre. Que este pasillo quedamos moi ben, así cando vos levantades. Así, vamos, que aplauso para o xurado, como sempre. Sorte. Nasla, sempre tens dificultades para salir. Ramón, que te pon sempre así. Non hai forma. E mentres tanto, e máis vostedes, imos recordar todas as actuacións, eses mellores momentos de cada un dos coros nesta séptima gala. Papeleta ten o xurado, xa aquí sentado como Ramón Bermejo xa me sinto un poquinho máis presionado. Poden facer unha idea do que lle estará pasando ahora mismo a eles pola cabeza. Queríame tamén acordar de toda a xente que fai posible este programa, dos coros, por suposto, que nos fan gozar tanto no escenario como fora del, e tamén do equipo técnico que estamos traballando, pero o certo é que o pasamos moi ben diante da cámara e tamén detrás. We'll be right back.
En los momentos de máis humor, os de máis tensión. Xo ven nas súas caras, estamos a punto de coñecer o primeiro finalista de O Happy Day. E esa decisión depende do xurado, por favor, adiante. Tomade asento, preparadevos. Eu non hai que mandar o médico a andar, pero que estou tamén moi nervioso, por favor. Non sei que vai empezar, creo que eres ti, Ramón. Vas empezar avaliando dous coros ti, dous coros Nasla, e Eva dirá finalmente quen é o finalista. Adiante. Sisters in the House. Sabedes que son fan do voso son. Son fan de todos os coros. Neste momento xa que é todo moi, moi complicado, non? A verdade é que nestes últimos oportunidades tivestes intervenciones maravillosas. A de hoxe foi estupenda, o voso fiber encantoume, o arranxo encantoume. Volvo a decir que o son que ten o coro gústame moitísimo. E y que, bueno, y después a canción de Carmen, pues también, ¿no? Sempre un placer escoitar a Carmen, ¿no? Sempre un placer escoitar a Sisters in the House. Y espero seguirlas escoitando. Nasla. Bueno, pues eu falarei con acorde. Como decía antes e reitero, pues, tedes unha grande evolución, dechedes un paso de xigante dende que empezachedes o programa ata agora. A verdade, hai moitos cambios. Gústanos moito que arriscades un montón. Así como vos decíamos ao principio que non tiñamos moi claro o voso estilo, penso que precisamente ese é o voso forte, non? Sodes quen de poñervos en distintos estilos e defendelos, non? E facernos chegar, non? A eso, arriscar, a sair, arriscar e convencernos, e eso valorámolo un montón. Encaixe o voso estilo particular, a originalidade dos vosos arranxos, a escolla dos temas tamén, non? Fa que se xades un coro pois, especial tamén, non? Neste concurso. Hoxe fixestes dúas intervencións moi brillantes, con un punto de humor moi especial tamén, non? Este último Barbie foi unha moi boa intervención, unha sorpresa para todos aqueles que coñecen o tema, non? E poden ver que outra forma de facelo hai, vale? O sea que, enhoraboa por o vosso traballo. E a Nasla quedalle coda. Quédame coda. Pois, sabedelo porque o notades, non? A enerxía que se pon nun escenario sempre ven de volta, e a enerxía que vos poñedes é potente, e a enerxía que vos ven de volta é potente, e ese é un gran punto para vos. Transmitides con humildade, con traballo todos os días, eso é algo que se valora moitísimo, e podelo notar da xente. Si hai algo que gañar, eso é o máis importante, e xa o tedes gañado, que os saibades. Bueno, aplauso, aplauso, aplauso para os catro coros. Grazas por todo, por tantos momentos. Pero chega a parte final. Hoxe vamos a ver o primeiro dos coros que vai estar no último programa de O Happy Day, na gran final, e vaiche tocar anuncialo. A ti, Eva Perales, sí. Que me dis? Despois de todo isto que dixeron, que dixemos, porque falan en nombre de todos os membros do xurado, o que pasou é que todos fixéstelo moi ben. Foi un empate técnico, cada un a súa maneira. Entón, por reunir un anaquiño da esencia de todos vós, mirade que positivo, originalidade e creatividade, evolución, forza e risco, básicamente, esta noite, por soar como un coro equilibrado, o xurado de O Happy Day felizmente comunica que o primeiro finalista
desta primeira edición de O Happy Day é... ¡El acorde secreto! ¡Señora Boa! ¡El acorde secreto! ¡Primero finalista de O Happy Day! ¡Qué caras, qué rostros, qué deportividades! ¡Qué deportividades! ¡Felicitantes entre ellos! Como siempre, en este programa. ¡Adiante, acorde, adiante! ¡Vine conmigo, vine conmigo para acá! ¡Vine conmigo para acá! ¡Adiante, adiante! ¡Vine conmigo para acá, vine conmigo para acá! Primeiro, pide conmigo que non mordo a nadie, que estamos contentos, vos polo menos, sí, non? Muller, que che pasa? Das falado, amiga? A ver, home, que che... Que boa noticia, o sea, que ben, que estás na final, en plan guai, eh? Ai, que... Estás perdonada! É guai, non era boa, eh? Non me esperaba para nada isto, que non podo... Non me esperaba, director, veña para acá, entonces, a ver... Fati un pouco de... da voz cantante. Parabéns en primeiro lugar. Gracias. Por estar na final, ser os primeiros finalistas deste O Happy Day. Bueno, que como recibides? Eu non estou agora mesmo ao volante de min mesmo, eh? Pois soltate, non estou aquí. É o momento para dir o que che apeteza. Que tal estes sete programas? Como foi a vosa trayectoria? Non sei, o que che salga de dentro, sin pensar. Que? Que? Grazas. De dentro sin pensar, grazas. De grazas. Verdade. Que vos vou dicir, hai moitísimo traballo. Grazas, que de verdade estou moi emocionado. Non teño palabras. As grazas son mutuas. Grazas a vos por esta trayectoria, por estes sete programas e por todo iso. El acorde secreto é o primeiro finalista de O Happy Day. El acorde secreto ten que estar en O Happy Day porque a nosa enerxía é cantar, nos gusta cantar. Señoras e señores, con todos vostedes, el acorde secreto. Indistintamente do tipo de estilo de música que sexa, intentamos transmitir a alegría co que o facemos, o tema. Moitos, tiramos moitas barreras abaixo tamén. Estamos crecendo como a coro a unha velocidade, dunha forma increíble. Había que ver os ensaios previos á primeira gala. Estamos aí peleando. Hai xente que subiuse un escenario por primeira vez fai 6 meses. Nos queremos estar na final, queremos gañalo. Xa ouviron el acorde secretos de Monte Alto, os primeiros finalistas desta primeira tempada de O Happy Day. Moita emoción, moitas caras alegres. Unha amiga que non podía falar antes, estás para cantar agora de segundas, Nuria, ou non podes? Sí. Cando máis tempo, podes agora? Sí, podo. Maravilla. A ver se non estropeo agora, pero bien. Bueno, ahora que estropeas, tampouco, igual, xa estar dentro, no, pero... se queres desafinado, pero... o que queiras. O voto de confianza que nos deron, unha pasada, queremos despedirlo como se merece. Moitas gracias, xurado, unha oportunidade brutal. Non podo máis. Non choremos, por favor. Non choramos máis, queremos. Somos un programa happy, sempre digo que queremos rematar con o mellor sorriso. Recordamos, a semana que ven temos 3 coros na corda frouxa, un deles vai ser expulsado e os outros 2 accederán finalmente, acompañarán a El Acorde Secreto nesa gran final. Quedamos en 7 días. Mentras tanto, gozamos del Acorde Secreto. Ata a semana que ven. Epicos mil.
corazón.